A 19ª Volta Ciclista á provincia da Coruña terá como sede os concellos de Ortigueira, A Laracha e A Pobra. Unha edición que ven marcada sobre todo por estes 2 anos de parón producidos por a pandemia. Dende a Federación Galega de Ciclismo estamos moi ilusionados por volver a rescatar unha das mellores probas que temos a nivel nacional, valideira para o ranking nacional, esta gran volta da provincia da Coruña, donde vai ter un final, creo que vai ser unha das etapas, a etapa raíña que temos aquí, non? Esa etapa final discorrerá por todos os concellos do Barbanza con saída da Praza Maior da Pobra e chegada á Curota, onde culminará o percorrido e terá lugar a entrega de premios. Pero pasa por todos, por Noia, Lousame, Ribeira, por suposto, por Todosón, Boiro, Rianxo e finaliza de novo aquí na Pobra. A decisión que se tomou, foi un pouco pensando, podíamos acabar no mesmo sitio, ten unha repercusión importante no centro urbano, pero acabando na Curota pois damos a conocer para o mundo ciclista, para os aficionados e aficionadas, pois unha subida, un alto, que eu creo que é dunhas características atractivas para o deporte e desde o punto de vista paisaxístico, pois, ten os valores recoñecidos plenamente por todo o mundo da paisaxe que se pode ver desde o Alto da Curota, non? Entonces decidimos que tivera esa finalización aí e esperemos que se xa para ben, que se sea un espectáculo deportivo importante e que poda facer un seguimento a toda a veciñanza da Pobra. Ademais da importancia deportiva, o alcalde da Pobra destacou os beneficios que supón para o concello acoller unha proba como esta, que mobilizará a un milleiro de persoas entre ciclistas, organización e público.